vamos a continuar aportando financiación para o programa Viritas, como foi este ano. No ano que ven vamos a axudar a asociación a avanzar, pois se non é no curso de apoio non outra cousa, e na asociación de Arco de Frutos, que se falamos con elas, pois tamén vamos a comprometer a financiación. É un concello referencia e temos que facer que moitos outros concellos coñezan o que se fai aquí e que coñezan este programa e que o poidan copiar, porque isto é unha boa práctica, e que o poidan levar para construir sociedades máis xustas, onde todas e todos poidamos vivir con todas as garantías, porque é un dereito que temos todas e todos.